Máquinas simples. A polea. A polea é unha roda cun canle no bordo polo que pasa unha corda. Utilízase, entre outras cousas, para levar pesos porque é máis fácil facer unha forza cara abaixo tirando da corda que levantando o peso a pulso. Para sacar a auga dun pozo podemos suspender a polea dun gancho, atar a un extremo da corda un cubo, tirar do outro extremo. As máquinas simples están formadas por unha soa peza ou por poucas. A panca é a polea e o plano inclinado. Polea fija. Exemplo da polea fixa. Un pozo. Que levaría un pozo de auga manual? Roda, peso, polea fixa, corda. En un pozo conseguise subir un caldeiro de auga. Poderías amosalo? Que? Demóstralo. Con el mecanismo quise hacer necesité una pila y la pila te tuve que comunicar con unos cables que tienen aquí detrás y así para que diera energía y con la energía hace que funcione. También por aquí atrás tiene esto porque esto gira y cuando le doy el botón, entonces que tengo un botón y cuando le doy empieza a girar. Como en este. Podes demostrarlo? Dale botón. Que tipo de enerxía hai? Y mecánica. E que está simulando? Mecánica también. Enerxía? Eólica. A miña árbore xenealóxica. Os meus bisavós: Aurelia, Manuel, Felisa, Candio. Os meus avós e avós: Belén, Juan Carlos. A miña nai máis a miña madriña: Fabiola e Irama. As miñas primas: Antía e Xiana. Os bisavós de parte do meu pai: Elisa, Severo, María Eligio. Os meus avós: Carmen e Eligio. Os meus tíos e meu pai: Héctor, Jacobo e Diego. Eu máis miña irmán Xavi e Erea. Os meus primos Xian, Cibran e Celtia. A nosa historia persoal podemos reconstruíla e narrala grazas ás fontes de información das que dispoñemos como fotografías, gravacións, cartas, obxetos, o que nos contan os nosos pais ou avós, etc. Para representar os acontecementos máis importantes dunha persoa poden ser representar nunha eixe cronolóxica ou liña do tempo, colocados de esquerda a dereita, dende máis antigos ao máis recente. Unha familia comparte varias xeracións.
xeracións, que estas forman por persoas que nacen na mesma época e que viviron ambientes parecidos. A historia permítenos saber como viviron os nosos antepasados. Na nosa vida cotia empregamos a hora, o día, a semana e o mes ou o ano para medir o tempo. Cada etapa da historia implícase con grandes acontecementos dunha humanidade. A primeira etapa é a prehistoria, que comeza hai máis de 2 millóns de anos. Vale. Os castros son uns grandes patrimonios culturais da historia de Galicia. Os castros son poblados humallados construídos por galicos de orixe celta en lugares elevados e rodeados con foxos ou murallas de grandes pedras. Foron construídos por toda Galicia, tamén Asturias. A orixe situada hai preto de 2100 anos. Os castros. O castro de Santa Trega sitúase na montaña anónima en A Guarda, Pontevedra, e quizás é un dos castros máis famosos de Galicia. Como xa sabes, os castros son os primeiros poboados que se construíron nas nosas terras. As casas eran circulares, construídas con pedra e un teito de ramas e barro. A prehistoria. O paleolítico. Onde vivían? Eran nómadas. Vivían a aire libre. Utilizaban cuevas. Neolítico. Eran sedentarios. Construían chozas e agrupábanse en aldeas. Edad dos metais. Vivían en poboados permanentes amurallados, situados en lugares elevados para vigilar e defenderse mellor. Obxectos do paleolítico. Se fabricaban útiles de oso como os punzones, as azagallas ou puntas de lanza. Neolítico. Apareceron utensilios como arcos, varias hoces, un peine e varios bastones. Edade dos metais. Fixeron inventos moi importantes, como a roda, a navegación a vela e o arado. Arte. O arte do paleolítico solían representar individuos aislados ou en grupo, pero non escenas como tal. Neolítico. Utilizaban cores cromáticas e facían dibuxos cousas anónimas. Durante a Edade dos Metais. Durante a Edade dos Metais apareceron os primeiros monumentos megalíticos. Mega significa grande e litos, pedras. Este é un reloxo do tempo, que a prehistoria todo isto, historia é só este cacho.
Hai un montón de prehistoria que dura máis de 2 millóns de anos. A historia empezou cando se inventou a escritura. A partir de cando se inventou a escritura foi a historia. Tamén fixen un reloxo do tempo que é así, que pon as etapas da vida. A infancia dura desde os 0 anos hasta os 11. É a primeira etapa. A adolescencia é a segunda etapa e dura desde os 11 anos hasta os 16. A mocidade é a terceira etapa. Dura desde os 16 anos hasta os 25. A idade adulta é a cuarta etapa. Dura desde os 25 años hasta os 70. A vellez é a quinta etapa, que dura desde os 70 a partir hasta o final da vida. E tamén fixen o meu árbol genealóxico, que están os meus avós paternos, Irlanda e Pepe, que tiveron a Pepe, a Inés e a Miguel. Inés se casou con Buceta e tuvo a Moisés e a Aarón. E Pepe se casou con Susana. Miguel se casou con Lucía e me tuvo a min e a Marco, o meu irmán. Os meus avós de Figueirido, de parte da miña nai, é Elisa e Manolo, que tiveron a Lucía e a Rubén. A Rubén se casou con Andrea e tivo aos meus primos Tiago e Asier. E despois, Aarón e Fara tiveron a Mateo, o meu primo segundo. Ola, chámame Aarón e vou a falar sobre o sector primario. A agricultura, conjunto de actividades relacionadas con el suelo y el cultivo de la tierra para producir alimentos. Ola, eu son Diego e vou vos presentar as etapas de historia. Empezamos coa prehistoria, que comezou coa aparición dos primeiros seres humanos ata a invención da escritura. Divídese na idade de pedra e dos metais, e inventaron o fogo. Despois está a idade antiga, que comeza coa invención da escritura e acaba coa caída do Imperio Romano. As civilizacións máis importantes foron Roma, Exipto e Grecia. Na Idade Media comeza coa caída do Imperio Romano e acaba co descubrimento da América e surxiron as primeiras universidades. A Idade Moderna comeza co descubrimento da América e acaba coa Revolución Francesa. Inventaron a imprenta e medrou o interese científico. En Idade Contemporánea comeza coa Revolución Francesa e dura ata agora. E ocorre a Revolución Industrial. Ola, son Pablo e vou explicar o telégrafo, que é un dispositivo que utiliza sinais eléctricas para a transmisión de mensaxes como código Morse. Quen o inventou? Foi Claude Chappe en 1794. Como cambiou a comunicación? O telégrafo transformou as comunicacións para que as mensaxes se pudiesen enviar e recibir a calquera lugar en cuestión de minutos. Ola, chámame Alba e vou a explicar os sectores. O sector primario. Este sector é fundamental porque proporciona as materiais primas necesarias para os restos dos sectores. Algunhas das actividades máis destacadas son agricultura, gandaría,
pesca, silvicultura e minería. Secundario. Este sector refírese á transformación de materias primas e produtos manufacturados. Algúns exemplos de actividades deste sector son industria manufacturera, construción e enerxía. Terciario. O sector terciario, tamén coñecido como sector servizos, abarca unha ampla variedade de actividades que non producen bens materiais, pero que son fundamentais para o funcionamento da economía e o ben-estar da sociedade. Exemplos: sanidade, educación, transporte e comercio. Conclusión: os tres sectores están interrelacionados e son interdependentes. O sector primario proporciona as materias primas que son transformadas polo sector secundario en produtos manufacturados, os cales son distribuídos e vendidos polo sector terciario. Enerxía luminosa é a da luz, como por exemplo a que procede do sol ou dunha lámpada. Enerxía térmica ou calorífica é a da calor, como a que desprende un forro de pasar prendido ou unha estufa. Enerxía química atópase nas pilas, alimentos e combustibles como carbón. Enerxía eléctrica fai funcionar os electrodomésticos, lavador, aspirador e os aparatos electrónicos, ordenador e tableta. Enerxía mecánica é a que teñen, por exemplo, os corpos por estar en movimento. A enerxía do son é deste tipo. Esta maqueta a fixen con arcilla, papel, paus e celo. Isto é un panel solar. Isto é unha fonte térmica. Isto é unha presa. Isto é o que se produce con enerxía eólica. Un molino de vento. Co sol, a enerxía solar ven aquí e produce electricidade. Aquí produce a calor de dentro da terra e a saca por humo. E pola forza do río choca e fai enerxía. Materia sólida. Ten a súa propia forma e non se adapta ao recipiente. A materia líquida. A súa forma adáptase ao recipiente que o contén. A materia gaseosa. A súa forma adáptase ao recipiente. Estado líquido. Océanos, auga no estado líquido. Océanos, ríos, lagos, fórmase pueres e producen chuvia cando o sol quenta, o chan quenta.
o aire sale enerxía, non, enerxía. Estado gaseoso. Condensación, evaporación, sublimación, inversa, deposición, vapor, ebullición, gas líquido, evaporación, condensación, sólido, sublimación, sublimación y inversa, sólido. Volumen constante. Residuo se pode comprimir. Suro, fragilidade. A auga cae das nubes. O aire os quenta e se derrite. Fórmase na atmosfera. Se non vai metir moito frío. As gotiñas se caen e se conxelan. Glaciar, casquete polar. Cando a auga enfríase, contraese só seu volumen. Como sucede en todos los corpos, ao alcanzar os 4 grados cesa a contracción. Dilátese ata que se transforma en xeo.